Sí, bueno, bo día a todos. Comenzamos este pleno co único punto da orden do día, a moción de censura contra o actual alcalde don Roberto Castro Rocamón. Doulle a palabra aquí ao señor secretario. En primeiro lugar, vou proceder á lectura da Lei Orgánica do artigo 197 da Lei Orgánica 5/85 do réxime electoral xeral, que establece no punto primeiro que o alcalde pode ser destituído mediante moción de censura cuxa presentación, tramitación e votación se rexerá polas seguintes normas. A moción de censura deberá ser proposta polo menos pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación e haberá de incluir un candidato á alcaldía, podendo selo calquera concelleiro cuxa aceptación expresa conste no escrito de proposición da moción. No caso de que algún dos propoñentes da moción de censura formase parte do grupo político municipal o que pertence ao alcalde cuxa censura se propón, a maioría exixida no parágrafo anterior verase incrementada no mesmo número de concelleiros que se atopen en tales circunstancias. Se ven hai que ter en conta que este apartado foi declarado inconstitucional e a nulidade deste parágrafo pola sentencia do Tribunal Constitucional 134/2025 do 10 de xuño publicada no Boletín Oficial do Estado número 168 do 14 de xullo do presente ano. Este mesmo suposto será de aplicación cando algún dos concelleiros propoñentes da moción deixase de pertencer por calquera causa ao grupo político municipal o que se escribiu ao comezo do seu mandato. Este apartado tamén foi declarado inconstitucional pola sentencia 151/2017 do 21 de decembro publicada no BOE número 15 do 17 de xaneiro de 2018. En segundo lugar, o escrito no que se propoña a moción de censura deberá incluir as firmas debidamente autenticadas por notario polo secretario xeral da corporación e deberá presentarse ante este por calquera dos seus asinantes. O secretario xeral comprobará que a moción de censura reúne os requisitos exixidos. Neste artigo estenderá no mesmo acto a correspondente diligencia acreditativa. Apartado C. O documento así diligenciado presentarase no Rexistro Xeral da Corporación por calquera dos asinantes da moción, quedando o pleno automáticamente convocado para as 12 horas do 10º hábil seguinte ao do seu rexistro. O secretario da Corporación deberá remitir notificación indicativa de tal circunstancia a todos os membros da mesma no prazo máximo dun día a contar desde a presentación do documento no rexistro para os efectos da súa asistencia á sesión especificando a data e hora da mesma. O pleno será presidido por unha mesa de idade integrada polos concelleiros de maior e menor idade dos presentes, excluídos o alcalde e o candidato á alcaldía, actuando como secretario que sexa da corporación quen acreditará tal circunstancia. A mesa limitarase a dar lectura á moción de censura, constatando para poder seguir coa súa tramitación que nese mesmo momento que se manteñan os requisitos exixidos nos 3 parágrafos do apartado A, dando a palabra, no seu caso, durante un breve tempo, se estiveran presentes o candidato á alcaldía ou ao alcalde e os portavoces dos grupos municipais e someter a votación a moción de censura. Bueno, de conformidade co que acabo de ler, do que establece o apartado, a letra D do artigo 197, os concelleiros de maior idade, o concelleiro de maior idade é Alfredo Souto Castelo, que é quen preside a sesión, e o de menor idade é José Luis Ramos Barreiro, que está ali á esquerda, constituíndose, polo tanto, a mesa de idade. Unha vez que xa está constituída esta mesa, hai que decir que está verificada que a moción de censura cumpre cos requisitos exixidos no citado artigo, en base á diligencia expedida polo secretario occidental en data 29 de xullo de 2025, a asinatura dos concelleiros está debidamente autenticada, incluído a moción como candidato á alcaldía a don Jesús José Rebora de González, cuxa aceptación consta expresa no escrito de presentación da moción, requisitos que se manteñen neste intre. A continuación procede a lectura da moción de censura presentada. Sí, pois doulle a palabra a usted para que proceda a lectura da moción. Vamos a ver. Jesús José Reborado González, Rebeca María Codesido Barreiro, Alfredo Souto Castelo, Isolina Suárez Millán e María del Carmen Carreira Tojo, concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, e Darío Rei Suárez, concelleiro non adscrito, membros da Corporación Municipal de Touro, o abeiro de disposto no artigo 197.1 da Lei Orgánica 5/85 de 19 de xuño do réxime electoral xeral,
en adiante Lorex, conforme o texto vixente despois da sentenza do Tribunal Constitucional 134/2025 do 14 de xuño, BOE número 168 do 14 de xullo, presentan a seguinte moción de censura contra o actual alcalde presidente don Roberto Castro Rocamende en base a seguintes consideracións políticas que as motivan. Consideracións políticas. Como representantes da veciñanza e no lexítimo exercicio das nosas funcións como membros da Corporación Municipal, manifestamos a perda de confianza política no actual alcalde don Roberto Castro Rocamende polos seguintes motivos. 1. Acordo de reprobación do alcalde adoptado en pleno extraordinario celebrado o pasado día 7 de xullo por 6 votos a favor, unha abstención e 4 votos en contra, en base, entre outros, aos feitos que se relacionan de seguido. Negarse a tramitar a aprobación dos orzamentos municipais correspondentes aos exercicios 2024 e 2025, estando en vigor o orzamento prorrogado do ano 2022. Negarse a executar os acordos adoptados polo Pleno a iniciativa dos grupos municipais da oposición. Provocar a perda dos fondos asignados ao Concello polo Plan Provincial de Obras e Servizos 2025 da Deputación Provincial, 753.250 euros. Incumprimento reiterado da normativa en materia de contratos menores. Descontrol absoluto na xestión das obras municipais con incumprimentos dos prazos de execución e de xustificación das subvencións con que se financian, levando en algúns casos á perda da subvención. 2. Incumprimento reiterado do seu programa electoral en materias como o medio ambiente e os servizos sociais. 3. Deterioro dos servizos públicos locais, do que o exemplo máis recente foron os cortes de auga do pasado mes de xuño, deixándose en auga durante 2 días os veciños de Fontedíaz e das parroquias de Beseño, Turces, Circes, Calvos e Santiso, sen avisos previos nin xustificación posterior. 4. Ausencia de diálogo cos grupos municipais e incapacidade absoluta para conseguir acordos puntuais sobre os asuntos máis urxentes e importantes para os veciños, pretendendo gobernar o Concello co apoio de só 4 concelleiros dos 11 da corporación. Co acordo para a presentación da moción de censura suscrito entre os concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e o concelleiro non adscrito, Darío Rei Suárez, pretendemos desenvolver o programa de goberno pactado nos 2 anos que restan de legislatura, cuxas liñas fundamentais son as seguintes. 1. Devolver a normalidade democrática ao goberno e a administración municipal, formando un goberno que conte co apoio da maioría da corporación. 2. A creación dunha comisión informativa de medio ambiente que dictaminará todos os acordos relacionados coa problemática xerada polas actividades que se desenvolven nos terreos da antiga mina e co proxecto da nova mina. 3. A contratación dunha consultora independiente especializada en temas de minería para o asesoramento técnico e xurídico do Concello e dos veciños afectados. 4. Mellorar os servizos sociais, especialmente o servizo de axuda no fogar, do que se realizará un estudo sobre a viabilidade da súa municipalización e promover a creación dun centro de día. 5. Mellora das infraestructuras municipais. Mellora integral do abastecemento municipal do auga, reparación da piscina municipal, mellora e mantemento das infraestructuras deportivas, programa de mantemento e rehabilitación dos núcleos rurais, plan anual de limpieza das vías municipais desligado da celebración das festas parroquiais, plan anual de limpieza de roteiros, de sendeirismo e áreas recreativas. 6. Nova regulación das subvencións municipais mediante unha normativa clara e transparente, incremento das subvencións para as festas parroquiais a 700 euros. 7. En educación, cultura e deporte, manter e potenciar as actividades que se veñen realizando coa recuperación de algunhas das actividades eliminadas polo goberno actual. 8. En turismo, impulsar o turismo na Ribeira do Ulla e demandar á Xunta de Galicia o recoñecemento oficial do trazado galego da ruta Eurovelo 3 como ruta de peregrinación válida. 9. Patrimonio. Potenciar os xacementos arqueolóxicos do Castrillón e Coto de San Sebastián, restauración do cruceiro de Calvos. 10. Recuperación das escolas municipais para destinalas a usos sociais, vivenda social ou proxectos comunitarios. 11. O acordo do goberno completo é público, xa foi dado a coñecer aos medios de comunicación e será publicado polas partes asinantes. Fundamentos xurídicos. Primeiro, a presenta moción de censura suscriben as 6 concelleiros da Corporación de Touro que representan a maioría absoluta do número legal de membros da Corporación Municipal. Segundo, os concelleiros e concelleiras que suscriben a moción de censura propoñen a Jesús José Reboredo González como alcalde do Concello de Touro. Terceiro, o candidato proposto, Jesús José Reboredo González, acepta expresamente esta designación coa firma de presente moción de censura. Cuarto, esta moción de censura preséntase
ante o secretario xeral da Corporación os efectos da autenticación das firmas dos concelleiros que suscriben o presente escrito e acredite que a moción de censura reúne os requisitos exixidos polo artigo 197 da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral. En base ás consideracións políticas e fundamentos xurídicos expostos, presentamos a presente moción de censura contra o alcalde presidente don Roberto Castro Rocamonte, propoñendo como candidato á alcaldía a don Jesús José Reboredo González, actual concelleiro desta corporación, conforme exixe o artigo 197.1 da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral. A continuación, ten un turno de palabra o candidato á alcaldía, don Jesús Reboredo. Bo día a todos. A ver, esta moción de censura é a consecuencia directa e lóxica do pleno de reprobación celebrado o pasado día 7 de xullo, que foi aprobado por 6 votos dos que suscribimos a moción, unha abstención e 4 votos en contra. Pretendemos con esta moción dar unha alternativa de goberno aos veciños, dado que a actual situación é insostenible no sentido de que non se pode gobernar un concello con só 4 concelleiros dos 11 da corporación. Pretendemos con esta moción basicamente formar un goberno que chamaríamos de emerxencia, porque realmente a situación actual oblíganos a eso. O exercicio da moción de censura, pola nosa parte, é un exercicio de responsabilidade. Non ten sentido que estemos denunciando a mala xestión da alcaldía durante estes 2 anos que levamos de legislatura, denunciando a falta de iniciativas, a incapacidade de dialogar para alcanzar acordos, aínda que sexa puntuales na maioría dos asuntos importantes. Entón, é o que dicimos, é un exercicio de responsabilidade de ofrecer unha alternativa. Se non seríamos, se realmente tendo a posibilidade legal, como é o recurso da moción de censura, non ofreceramos esta alternativa de goberno, en parte seríamos tamén corresponsables das actuacións do actual goberno que vimos denunciando e criticando, particularmente no último ano. En canto aos fundamentos da moción de censura, acábanse de expoñer aí os máis importantes no escrito lido polo señor secretario, entón non vou a reiterar máis que algúns así que consideramos especialmente graves, e particularmente un que no momento de redactar o escrito da moción de censura pois todavía non coñecíamos. Entonces fago referencia a ese caso concreto. O día 24 de xullo, o xulgado do contencioso administrativo número 1 da Coruña dictou unha sentencia que se nos notificou o día 30 en relación co que foi, para o noso entender, un dos maiores abusos de poder do actual alcalde. Coa miña expulsión no pleno do 9 de novembro de 2023, sin cumprir ningún dos requisitos establecidos pola normativa, é o que é máis grave, cunha finalidade concreta. A finalidade concreta de que o alcalde podera decidir sobre o seu soldo co voto de calidad. Había un empate 5-5, unha vez que expulsaban un dos concelleiros da oposición, e tal foron as irregularidades da expulsión, que resume así o fallo da sentencia, que declara a nulidade radical da miña expulsión, a nulidade radical dos acordos adoptados ese día e a obligación de repetir o pleno celebrado ese día con todos os concelleiros presentes. Hai que dicir que de momento esta é unha sentencia en primeira instancia, xa se verá se é apelada e a forma de executala. Pero bueno, eu traigo aquí basicamente como un exemplo, o máis importante probablemente, do abuso de poder do actual alcalde, utilizando a alcaldía casi como unha pequena ditadura, con un autoritarismo impropio dos tempos en que vivimos. Quería fazer mención a este tema porque foi conocido despois da presentación da sentencia ou da moción, e eu vou facer referencia aos temas máis importantes. Aquí o noso alcalde en algún momento quixo nos dar unha especie de leccións
de que o presuposto municipal non tiña importancia. O presuposto municipal, segundo o alcalde, un tomo de previsións aí que non ten trascendencia política, que non ten tal. E negouse desde o primeiro momento da toma de posesión a tramitar o proxecto de presupuesto. Deixemos xa co exercicio 2023 o avanzado do ano, pois bueno, pero non presentou o proxecto no 2024, non presentou o proxecto de presupuesto no 2025, aparte de incumplir o que establece a lei, pensamos que vai en contra de toda a lógica política que un goberno de fin chegado ao poder non queira aprobar uns presupuestos onde plasmar os seus proxectos, as súas iniciativas, as súas promesas electorales, e etc. Alegamos tamén no escrito da moción incumprimento de promesas electorales por parte do actual alcalde do seu goberno, porque consideramos que é importante tamén, porque no fondo, se fan unhas promesas electorales que non se cumplan, ou polo menos non se intentan cumplir, aí entendemos un engaño, hai un engaño vecindal. Vamos a ver os exemplos sobre estes incumplimentos. Para nós o máis importante foi o da contratación do servicio de axuda no fogar, que o alcalde durante a legislatura anterior e durante a campaña electoral fixe unha serie de promesas, prometéndolle as auxiliares do servicio unha municipalización, unha serie de melloras retributivas, serie de melloras laborales, e depois resulta que, aparte de retrasar un ano, unha vez vencido o contrato un ano, resulta que tampouco cumple co prometido. Trae a pleno, saltándose incluso a opinión de algúns dos seus concelleiros, trae un pliego de condicións que nada tiña que ver con todo o prometido. Gracias ás enmendas dos que suscribimos a moción, que máis do BNG, pois hoxe as auxiliares do servicio de axuda no fogar disfrutan de mellores condicións salariais e laborais. Iso como un dos incumplimentos das promesas electorales. Despois, outro asunto para nós particularmente grave foron o incumprimento, a negativa constante a executar os acordos adoptados aquí no pleno a iniciativa da oposición. Moitos deles incluso co voto a favor do grupo de goberno, pero quedaban en papel mollado, escritos nas actas, pero en todos os 2 anos non executou un solo dos acordos adoptados aquí no pleno, incorrindo para nós unha deixación de funcións evidente, non? E para finalizar na motivación, que é para nós o máis grave de todo, provocar ca súa actitud a perda dos fondos do plan provincial. Somos o único concello da provincia da Coruña que perdeu os fondos. Prívase aos veciños de máis de 753.000 euros en investimentos tanto en obras como en servicios. Supoño que despois o señor alcalde, nas súas explicacións, dirá que nós votamos en contra da proposta da alcaldía, e eu xa quero deixar claro agora, nós votamos en contra da chantaxe que nos quería someter o alcalde, poñendo na balanza os intereses precisamente dos veciños. Se votan vostedes contra a miña proposta, os veciños quedan sin o plan de obra, sin o fondo. Lóxicamente, non nos deixamos levar esta chantaxe, nos votamos en contra da chantaxe que nos quería someter. Había un acordo previo do pleno, aprobado por 7 votos a favor, ningún voto en contra, donde se incluía unha serie de propuestas, de proxectos, de iniciativas que o alcalde se negou, por suposto, a executar. Para nós, o feito de provocar, de ser o autor da perda destes fondos, pensamos que é motivo máis que suficiente para que o alcalde deixe a alcaldía e para que nós, a través da moción de censura, pois o destituamos, porque realmente é inconcebible, é imperdonable que os veciños de Toro se vexan privados de 753.000 euros simplemente por un capricho político, por unha forma de entender a política como algo particular, personal do alcalde, e que ou sabe o que ele dice ou non hai, os veciños quedan sin os investimentos. Ben, iso basicamente estoy resumindo en canto ao tema das motivacións, da moción, pero tampouco teria sentido, pensamos nós, presentar unha censura se non propoñemos unha alternativa clara de goberno. O sea, o feito simplemente de destituir o alcalde por destituirlo tampouco teria sentido. Entón, gracias a un pacto de goberno alcanzado entre o Grupo Popular e o concelleiro Darío Rei, pacto, por certo, público xa dado a coñecer os medios de comunicación, que vamos a publicar íntegramente, e, pois,
Gracias a ese pacto, en base a ese pacto, formulamos a moción de censura e vamos a formar un gobierno, a constituir un gobierno precisamente para executar, para desenvolver todo o acordado, todo o que figura nese pacto. No escrito da moción figuraban tamén os principales obxectivos dese programa de gobierno que nos propoñemos executar nos 2 anos que quedan de legislatura. Vou a reiterar os mismos, que acaban de oír todos vostedes, pero ese é basicamente o objetivo principal desta moción de censura. O objetivo principal é dar a posibilidade de unha alternativa de gobierno, crear un gobierno que devolva a normalidade democrática ao Concello, algo que parece, en os tempos que corren, nestas alturas do siglo XXI, que hai que devolver a normalidade. Claro que hai que devolver, porque é normalidade democrática que un alcalde tramite un proxecto de presupuestos, somete a aprobación, que cada ano contemos con un proxecto de presupuestos. É normalidade democrática que se respeten os acuerdos adoptados mayoritariamente polo Pleno. E é normalidade democrática que se garantice mínimamente siquiera o funcionamento dos servicios básicos. A experiencia que acabamos de ter o ano pasado, mes de xulio, e os problemas que está habendo actualmente co abastecimento municipal de aguas realmente que non teñen explicación ni justificación de ningún tipo. 2 anos de legislatura sin unha sola iniciativa por parte do goberno para a millora da captación, millora da ETAP, millora dos depósitos, unha subvención perdida na conexión dos 2 depósitos existentes en Fontería por importe de 41.000 euros, que resulta que esa obra se pagou fai un ano en maio, e resulta que ahora, cando queren poñer en funcionamento, pautaba unha pieza, despois, a semana seguinte, non había electricidade. O sea, eso demuestra realmente unha incapacidade absoluta para xestionar, xa digo, temas básicos, servicios básicos, como é o servicio de abastecimiento de agua. Entón, o noso objetivo fundamental é devolver a normalidade a gobernanza do Concello de Touro, un goberno apoiado por unha maioría, basado nun programa de gobierno público, coñecido, que trataremos de dar cumplimiento nos prazos e dentro das posibilidades que teñamos, e iso é basicamente o objetivo fundamental desta moción de censura. Seguidamente ten a palabra o actual alcalde Roberto Castro. Bo día a todos e a todas. Primeiramente, pedir disculpas ao noso socio de goberno, a Jesús Martínez e ao Partido Galego de Touro, porque fallamos nós, fallamos o movimento veciñal, por incluir no seu día a unha persoa que logo resultou políticamente indesexable. Pido disculpas á veciñanza, porque fomos nós, fomos o movimento veciñal, quen trouxemos á política unha persoa que resultou que tiña uns intereses económicos persoais que, lóxicamente, son contrarios aos obxectivos do movimento veciñal. Por lo tanto, asumimos esa responsabilidade, asumimos o erro, creo que estamos pagando ese erro demasiado caro, pero a lei electoral e o novo pronunciamento do Tribunal Constitucional pois permiten a maniobra que se está executando hoxe aquí e que valida o cambio de goberno que se vai producir. Por outro lado, Medino, ademais, o futuro alcalde dedicou 11 minutos a intentar remexer mentiras, medias verdades e falsidades que a fin de tratar de vestir, justificar este cambio de goberno, que incluso falaba de emerxencia. Bueno, cando unha cuestión é necesaria e palpable, explícase moi fácil, seguramente con un par de frases queda perfectamente aclarada. Co cal, iso xa ilustra a falla incluso de un envoltorio que sustente esta maniobra. Pero explico eu moi sinxelo e cunha idea que define o porqué de que hoxe estemos aquí nesta moción de censura. Esta moción de censura explícase con unha regla simple de mercado. Hai un elemento que se somete á venta e hai un grupo disposto a comprar.
Explícolle o contexto, porque durante este ano e pico onde o concelleiro agora nin o escrito e que accedeu a súa ata cos votos da veciñanza en apoio do movimento veciñal, dedicouse á fabricación de bulos e nunca explicou realmente cales eran as desavenencias co movimento veciñal e co grupo de goberno. As desavenencias son estricta e únicamente económicas, de un obxectivo persoal deste concelleiro de medrar económicamente, medrar a súa situación personal económica. Fronte a esas desavenencias, pois evidencias ahora aquí que hai unhas avenencias a favor do bando do lado xustamente contrario, co cal parece que hai un fío condutor perfectamente nítido. Por mencionar algunha das cuestións que as cales intentan xustificarse esta moción de censura, mire, fala da creación dunha comisión informativa de medio ambiente. Perfecto. Xa sabemos para que sirven as comisións informativas, e neste caso é para que cada un dos membros que asista cobre 150 euros, porque tanto é así que incluso na comisión informativa onde se tratou o pós no ano 25, aprobouse nesa comisión a participación no POS e aprobouse a proposta que traía o goberno. Logo o PP e o concelleiro agora non escrito, os que promoven esta moción, pois resulta que no pleno votaron en contra. O cal sabemos para que sirven as comisións, que en ningún caso son resolutivas. Falan da contratación, respecto da mina, faltan da contratación dunha consultora independente. Pois evidentemente o movimento veciñal está en contra desa proposta de consultor independente para facer informes independentes. Nós no goberno contratamos unha empresa de parte, non independente, unha empresa de parte de quen a paga, que son os veciños e veciñas, a través do Concello, e contratamos esa empresa para que actúe de parte, non independente, de parte na defensa dos veciños e veciñas, non pola raya do medio como se pretende nesta proposta, que ao mellor afortunadamente se cadra nin sequera levan a cabo. Entre as propostas tamén quero facer mención a unha que falan dun plan anual de limpeza de roteiro de sendeirismo e áreas recreativas. Se cadra os concelleiros do Partido Popular, cando asinaron esta medida, esta proposta, descoñecíana. Seguramente foi unha proposta do concelleiro non escrito porque foi algo que lle quixo colar ao goberno no seu día para montar unha parte da súa chiringuito estrutura económica. Desde a nosa chegada ao goberno fai 2 anos non foi para nada facilitada. Nós hoxe si imos facer unha transición de goberno facilitada. Nós non somos como os que van vir, nin somos como os que estuveron antes. A pesar diso, e a pesar do bloqueo a que se someteu este alcalde durante meses, pois durante estes 2 anos, contrariamente ao que se cita na moción, acadamos neste momento un control absoluto da execución das obras, e execútanse en prazo, e cando non se executan en prazo ábrense as penalidades que correspondan conforme a lei. É dicir, hai un control das obras como nunca houbo neste Concello nos últimos 30 anos precedentes. Acabamos, pois, conseguimos converter unha administración viciada nunha administración dentro da legalidade. Desa administración viciada a unha administración dentro da legalidade como temos agora, pois cuestións significativas que nos levaron a eso son, por exemplo, os procesos de selección de persoal
que agora son con criterios obxectivos e non tras esa medida, en algún caso, como ocorría antes, ou aquelas famosas entrevistas para selección de persoal, totalmente subxectivas. Hoxe en día, e creo que estas modificacións viñeron para quedar, afortunadamente, pois son procesos totalmente obxectivos. Mire, efectivamente, voulle falar do seu voto negativo ao POS, o POS, os veciños e veciñas de Touro neste momento pois non poden dispoñer deses recursos porque houve alguén que votou en contra, que son precisamente os mesmos que promoven esta moción. O cal era unha estrategia que tiñan totalmente estudiada. O alcalde, co asesoramento pertinente, tentou por todos os medios que os veciños e veciñas de Touro non perdesen eses recursos e, froito deso e da aprobación dese plan por decreto, pois os veciños de Touro a día de hoxe non teñen perdidos eses recursos, senón que a resolución da Deputación di que os recursos, 753.000 euros que lle correspondían do plan pós da Diputación 2025 do Concello de Touro, van ser reinvestidos na achega do ano seguinte. No pós-futuro, os veciños e veciñas de Touro poden ter a tranquilidade de que o pós-futuro vai ser aprobado. E vai ser aprobado porque o movimento veciñal non vai votar en contra do plan de obras nin de ningún investimento que veña para o Concello e para os veciños de Touro. Non vai votar en contra, nunca en ningún caso. Nunca en ningún caso. Chegado incluso ao extremo de que consideremos que se presentan un plan de obras que non responde ás necesidades do Concello, incluso chegado nese caso e que non hai posibilidade de mellora conforme as achegas que fa o movimento veciñal, nese caso non imos nunca votar en contra, ímonos abster, co cal as veciñas e veciños de Touro van ter garantido que todos os recursos que poidan chegar a este Concello van ter o apoio directo ou indirecto do movimento veciñal. Unha cuestión que tamén o Partido Popular estuvo reiterando e ameazando foi o de non aprobar as modificacións de crédito que fosen necesarias, se era o caso, para dotar de recursos ao SAF, ao Servizo de Axuda no Fogar, poñendo en alerta a empresa, traballadoras e usuarios. Dixo reiteradamente en pleno que nunca iba a aprobar modificacións de crédito se fosen necesarias para financiar ese servizo. Pois as veciñas e veciños de Touro, os usuarios, a empresa e as traballadoras van ter, trasladolle que van ter a seguridade de que esas modificacións de crédito, se son necesarias, vai a saber, porque o movimento veciñal de Touro vai votar a favor. Por último, aproveito para dar as gracias á veciñanza que nos depositou a confianza e que nos la deposita e que nos traslada todo o seu apoio. Gracias a Elena Dandeade pola loita contra a mina e gracias a aqueles traballadores e traballadores do Concello que se partiron o lombo por, con dificultades, sacar adiante os asuntos e os traballos durante estes 2 anos. Gracias. Seguidamente ten a palabra xa. Non ten o Partido Galego. Tío, o Partido Galego. Ben, gracias. Non, porque quedáramos dicindo que era o Partido Galego que iba a falar. Bueno, bo día a todas e a todos. Fai 2 anos, efectivamente, o Concello de Touro, os veciños e veciñas de Touro, votaron por un cambio, non? E que querían cambio e produciuse ese cambio, non? E ese cambio foi apoiado polo BNG, efectivamente, non? O BNG lle voto ao actual alcalde, ou ainda actual alcalde, porque, entre outras cousas, ainda que o movimento veciñal de Touro e o BNG son forzas moi distintas, si é certo que había cuestións que eran comuns, non? Tiñamos, digamos, coincidíamos na diagnose do Concello, dos problemas que había, e tamén cales eran algunhas das solucións que se debían tomar, e tamén coincidíamos que para eso era absolutamente necesario, pois, desbancar o PP do poder.
E iso foi o que fixamos, non? Demoslle a alcaldía, non entramos no goberno, efectivamente, por razóns xa moi coñecidas, en todo caso non está de máis recordar que o PNG non estou no goberno, porque, bueno, porque no momento das negociacións, as negociacións foron a dúas bandas, entre o Partido Galego e o movimento veciñal, algo completamente lícito, pero evidentemente iso nos aparta, pois non vamos a entrar onde non se nos quere ni se nos respeta, non? A realidade despois desa toma de posesión, pois cambiou bastante, non? Por desgracia, todas aquelas ilusións que se crearan en maio do 2023. E non é tanto o que se fai, que tamén é moi importante, sino o como se fai, non? E claro, esas posibles semellanzas que había entre o movimento veciñal de Touro e o BNG eran no papel, porque na práctica realmente a forma de facer a política non coincidía en absoluto, non? Entón aquí houve unha forma de gobernar que se caracterizou, pois, por calificativos que non son precisamente benévolos, que non vou a repetir, posiblemente hoxe pois non sexa o momento de facelo, xa fixe no seu momento, non? Pero, bueno, sí que é certo que era unha forma de gobernar, digamos, dunha persoa pois, que se quería plenipotenciara cando estaba en minoría, non? Pero, pese a todo eso, pese a dilapidar todas esas ilusións e a frustrar todas esas esperanzas que se abriran realmente, eu creo que todo o mundo estaba ilusionado, con razón, non? Pese a, repito, a esa forma de gobernar, o BNG seguiu sendo fiel aos seus principios e nunca fixe unha oposición de bloqueo, nin de opoñerse a todo aquilo que consideraba que era positivo para o Concello, e non tivemos ningún problema, por suposto, en votar o plan POS de fai do ano anterior, nin non bloquear o plan POS deste ano e outras moitas cuestións, e de presentar, pois, en total, contando 33 mocións que levamos nestes 2 anos, o cal non está nada mal. É dicir, iso dá unha idea de cal é o papel que facía o BNG. O BNG estaba na oposición, pero o BNG facía propostas en positivo, e votaba todo aquilo que consideraba que era positivo para o Concello, e sempre apartou moito desas loitas partidistas, digamos, que se enconan simplemente e que non van máis alá, digamos, de loitas partidistas que nada benefician ao Concello. O pasado mes de xullo, cando o PP presentou ese pleno de reprobación e dimisión do alcalde, o BNG estívose, como xa todo o mundo sabe, menos todo o mundo do Concello de Touro, porque se ben dixemos que había razóns para reprobar o alcalde, moitas, contámosles moitas veces, non fai falta repetilas aquí. Tamén é verdade que a alternativa ao alcalde era un goberno do PP. E levou uns 20 anos de derrotar ao PP. E o Bloque e o PP, como sabedes, pois temos modelos de país, modelos de concellos moi diferentes. E para nós eso é importante. Os principios para nós son importantes. Entón, por eso, nós, naquela pleno de reprobación e dimisión, non votamos a favor, estivémonos, porque evidentemente consideramos que había que darlle unha, digamos, como un toque de atención ao actual goberno, pero tamén dixemos que aprendera dos erros, que mirara cara endiva e que rectificara. Rectificar porque eu creo que era moi necesario para intentar consolidar realmente unha alternativa ao PP en todo. E aí o Bloque sempre estuvo e sempre vai a estar. Pero claro, posiblemente iso foi fai un mes, non sabemos se había intención de facelo ou non, pero xa non houve tempo. E chegamos a este punto. Eu só digo que cando alguén goberna como un César ou que se considera un César ou se considera Julio César, o que nunca pode sorprenderse é que che salga un 10º xuño bruto, porque eso xa explicou a historia sempre. Entón, a partir de aí, cando ti gobernas con esa maneira, sabes o que che vai a pasar. E iso foi o que pasou e é o que nos trae hoxe aquí, esta moción de censura. Supoño que non se sorprende ninguén, non? Se eu digo que o BNG non vai a votar a favor da moción, que non vai a votar en contra da moción de censura. E por qué? Hai moitas razóns. Vou a ser breve e vou a decir basicamente 3 razóns. A primeira razón é que é unha moción que é lícita, pese a que é lícita, digamos, por unha sentencia do Constitucional, pero é lícita. Ahora, lícita é ética dubidosamente ética, porque está basada no transfugismo, iso é unha realidade. E, además, está basado nun pacto entre un concelleiro non adscrito e o PP, que, en teoría, eran ideolóxicamente moi contrarios e que tiñan uns principios moi diferentes. E
bueno, nós non somos da teoría marxiana esta do Groucho, non? De se non che gustan os meus intereses, teño outros, non, os meus principios, perdón, se non che gustan os meus principios, teño outros. Nós creemos que os principios son importantes, non? E tamén na vida, por suposto, pero na política tamén. E é importante, porque iso vai determinar un pouco como se vai a gobernar e o que se vai a facer, non? Entón, por esa razón, precisamente, é unha razón xa de peso considerable, non? Non se pode confundir as veciñas e os veciños pensando que todos os políticos son iguales, que todos unha vez que están aí todos fan o mesmo. Desde logo, non. Nós non participamos desa forma de facer política, non participamos. Xa sei, con pouco éxito, pero para a nosa coherencia ten valor. Bueno, en segundo lugar, hai un segundo factor que é unha das razóns, os argumentos que se utiliza para motivar a moción, que hai moitas, pero un deles é o tema da loita contra a mina. Eu non sei, supoñome que ninguén cree que o PP vai cambiar a súa postura sobre a mina. Pero, e é verdade unha parte do que se moción que o actual goberno se puxo de perfil contra o problema da mina, sí. O actual goberno puxo de perfil, pero o PP puxo detrás empuxado, é dicir, unha cousa non leva a contraria, cuidado con eso, non nos engañemos. Entón, por que digo que se puxo de perfil? Bueno, digo que se puxo de perfil porque prácticamente iniciativa non tomou ninguna. Algúnas das que tomou foi porque o Bloque trouxe aquí ao pleno. De feito, o Bloque trouxe ao pleno 5 mocións con respecto á mina. Algúnas executáronse, outras aprobáronse pero non se executaron. Por exemplo, presentar recurso polo proxecto industrial estratégico, que non se presentou, non apoiar a manifestación na Pobra que era contra a mina e contra a Altri, unha manifestación moi importante, tampouco se apoiou. Ou a famosa pancarta que o Bloque pediu que se puñera e puxose, pero puxo unha pancarta no lateral onde non se ve con un texto que non se lee. É querer e non querer. Cando se está contra unha cuestión tan importante para nós, tan trascendente como é a ameaza da apertura da mina e o que iso representa, un goberno, se realmente está en contra, ten que facelo ben e ten que notarse, e non se nota. Agora, ben, de aí dar o salto a pensar que o PP vai a ser o que nos vai a defender, eu creo que eso é puro delirio, non nos engañemos, non? De feito, nestas 5 mocións, o PP en todas votou en contra delas, é dicir, a favor da mina, non? E incluso presentou unha o PP el mismo propoñendo un acordo de colaboración entre o Concello e Cobra San Rafael. É dicir, non pretendamos engañar a ninguén, é dicir, o PP non se vai a poñer de lado diablos que loitamos contra a mina. De feito, o propio texto, que se lee o propio texto onde fala deste asunto, é un texto suficientemente ambiguo para que valga para as dúas partes. Non hai ninguna frase contundente contra a mina. E non podemos creer que a posición sobre a mina de Touro do goberno municipal que vai a sair despois desta moción a vai a marcar o concelleiro non escrito nin esa comisión. E moito menos podemos creer que o concelleiro non escrito vai facer cambiar o PP de postura, onde antes decía non si á mina, agora vai decir non á mina. Está ben como justificación, pode valer a quen queira, pero é unha justificación estéril, que é como aquel mollado, que na práctica se verá que non vale para nada. E hai unha terceira razón, posiblemente a máis clara, que nos leva a votar en contra desta moción, e é que, como dicía antes, levamos uns 20 anos non votar, digamos, derrotar o PP nas urnas. E o PP vai ser quen vai a volver a votar, a volver a gobernar aquí, non despois desta moción de censura. Nas mocións e nos plenos e na democracia as persoas son importantes, pero detrás das persoas están siglas. E aquí non se vai a votar a unhas persoas, vai a votar a unhas siglas, sobre todo a unhas siglas, a un partido político, e a un modelo político, e a unha forma de gobernar, e a un proxecto. Iso non hai que olvidar, iso é o que se vai a votar. E vais a votar a un partido político que está condenado por corrupción. E vais a votar a un partido político que se abraza a ultradereita, ou que criminaliza os inmigrantes, ou que non perde a ocasión de denigrar o idioma galego. Por poñer algúns exemplos. Iso é o que se vai a votar. Non só persoas, siglas, partidos, organizacións que representan o que representan. Que realmente non representan, desde logo, nin por asomo o que é o BNG. Entón, nós, pois, en coherencia, non vamos a votar a favor, vamos a votar en contra desta moción de censura, por todas estas razóns que eu acabo de expoñer. Podría seguir falando, pero eu creo que non é o caso, creo que quedan bastante claras, porque nós temos un modelo de país, temos un modelo de concello, que dende logo non é o modelo do PP. E o BNG, se leva toda a vida loitando para
digamos, no caso do Concello de Touro, para intentar que houbera un goberno alternativo, e conseguiuse, depois de 20 anos, en 2 anos non vamos a desdecirnos. E esos son basicamente as razóns e nada máis. Moitas gracias. A continuación ten a palabra o Partido Galego. Se quere decir algo. Darío. Entonces ten a palabra o señor secretario. Unha vez finalizado o turno de intervencións, procederemos á votación da moción de censura mediante o sistema de chamamento nominal, de acordo co disposto no artigo 22.3 da Lei 785, reguladora de bases de réxime local. Farémolo por orde alfabética. A tal efecto, os concelleiros desde o seu sitio deberán manifestar o sentido do seu voto respondendo en voz alta si, non ou abstención respecto da moción de censura. Bueno, iniciamos Blanco Lois Enma. Non. Carreira Tojo María del Carmen. Sí. Castro Rocamón de Roberto. Non. Codesido Barreiro Rebeca María. Sí. Louzao Rodríguez Xoan Antonio. Non. Martínez Pereira Jesús. Non. Ramos Barreiro José Luis. Non. Reboredo González Jesús José. Sí. Rey Suárez Darío. Sí. Souto Castelo Alfredo. Sí. Suárez Millán Isolina. Sí. Bueno, pues o resultado da votación son 6 votos a favor, co cual obtese o voto dos 6 concelleiros e a maioría suficiente legalmente establecida para que prospere a moción de censura. Co cual o presidente da Bueno, a partir entonces deste momento queda proclamado alcalde de Touro don Jesús José Reboredo González. En posesión do cargo que ven. A continuación ten que xurar ou prometer o cargo de alcalde don Jesús José Reboredo González conforme a fórmula establecida no Real Decreto 701/1979 de 5 de abril. Manifesto que xuro pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde presidente do Concello de Touro, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Ten a palabra e pode... Só en primeiro lugar para agradecer a confianza dos concelleiros que apoiaron a miña candidatura para este cargo e despois un compromiso moi personal de a partir de mañá mismo poñer a alcaldía de Touro a disposición de todos os veciños e veciñas e en canto aos compromisos de execución do programa electoral que tratamos co concelleiro Darío Rey que foron expostos aí, figuran no programa que vamos a desenvolver ao longo destes 2 anos que quedan de legislatura e dado que o formato do pleno de hoxe ten establecido pola lei electoral non vamos a salir nos dedos, non vamos a estar a abrir debates sobre o que aquí se dixo, pero sí anuncio xa aos grupos municipais e a veciñanza que no primeiro pleno ordinario de setembro o primeiro punto de orden do día vai a ser explicación do voto da moción de censura, porque hoxe dixos aquí algunhas cousas que creo que necesitan de aclaracións
e necesitan de moitas justificacións e explicacións. Entón, solamente con eso, moitas gracias a todos, e desear un bon día, e que teñamos suerte e éxito nesta nova responsabilidade. Vale? Sí.